Pásame para acá. Vente para cá, ven cando a min. Sempre se che dá por ires detrás. Non teñas prisa, Carmela. Que un don Bernardino, se non anda ni na igrexa, ni na rectoral, ha de andar por aquí. Sí, podémoslle dar sempre a tirar cara ao monte. Se atendera como é debido seu. Mira, vela aí está, co seu libro de rezos ou co que sexa. Arredemo, don Bernardino. A vostede para atopalo é que vir ao monte. Non pisa a igrexa máis que para dar misa ou que? E ainda así pouco ou nada me vedes, que vos pisadela pouco, e así vos vai. Pero primeiro será dar os vos días. Bueno, pois dos días teña vostede. Durante o día escusa esconderse tanto, que os da aldea ainda han pensar mal. E can pensar, Carmela? Oración por estas paraxes polas que andades descamiñados. Vai directa ao noso Señor. Don Bernardino, nós queríamos bautizar a criatura que naceu hai 3 días. A criatura! Xa quedou máis tranquilo. Hai matrimonio, houbo consumación, hai matrimonio. E logo, naceu hai 3 días e ainda non sabes se nena ou nena. É un xeito de falar, don Bernardino, que ser élle neno. Ben, ben, iso está moi ben. Axiña puxeches, Carmela. Ves? Non has te reparo agora en ter máis fillos para a gloria de Deus e da Igrexa. Agarde, non se emocione. Por agora veu un. Veu xa niño, grazas a Deus. Que coame que teño é cousa de milagre. E repoñer ainda ando nesas. Teño unha sogra moi boa que coida de min como se fose filla. Non lle imita así o fillo? Aínda tas queixar que os ovos, o chocolate, a ensulla da galiña vella son todos para ti. E logo pariches ti ou que? E veño hoxe contigo un do crego porque non te pode deixar só, que non amañas nada. E don Bernardino encerellate de mala maneira. Cala, Carmela, que co don Bernardino arranxo mellor ca contigo, pero non te alporices. Ben, iso amañádelo na casa. Fuches ao concello? Non, vou día 7, de paso que vou á feira. Hala, como a todos. Agardades todos a ir o día 7 e así aparecen todos inscritos no concello o día da feira. E como lle vas poñer ao rapaz? Ainda non o pensamos, pero tanto ten, o día do bautismo teremos un. Pois a verdade é que aínda non o faláramos entre nós, pero a miña intención era poñerlle León. Que como lle queres poñer ao rapaz, pregunteiche. Non como lle chamas ou lle queres chamar ao can. Pero, don Bernardino, non me diga iso, que o pouco que fun á escola ensinaronme algo de doutrina, eu diría que demais. E aprendín que hai moitos cregos e papas con ese nome, como por exemplo León I, León II, León III, León IV, en fin, moitos. Un fillo ou un neno, un anxo de Deus, ainda que estea sin bautizar, que tardades abondo. E se hai unha mala hora de desgraza e morres sen bautizar, Deus non o queira, vai dar directo ao limbo. Ese é un cargo de conciencia que ides levar ata a morte. Pero se todavía non sabedes que nome poñerlle, faladeo. Vostede non se preocupe, que sen nome non ha que dar. Pero diga cando pode bautizar. Pero primeiro teremos que ir en confesión, ou? Está moi ocioso hoxe. Pero non ve que ahora que importa a criatura que o acaba de dicir vostede. E, se Deus non o queira, se nos vai a parar ao sitio ese que acaba de dicir, xa nin me lembro do nome. Pero primeiro teredes que confesarvos, comulgar, e endereitar a vosa vida como a Deus manda. Que exemplos de cristiáns lle ides dar ao rapaz? Bo exemplo teño, que miña nai reza o rosario todos os días e vai a misa cando se celebra. Pero os pais sodes vós, xusto. Os pais debedes ser exemplo e espello de cristiandade para os fillos. Eu non blasfemo nin xuro. A verdade é que a misa vou de vez en cando. Pero aínda así, séntome atrás de todo onde a porta, axóñome e rezo o noso pai, a Carmela. Ai, a Carmela, a verdade é que algo a boca escrava teña. Ui, xusto, cando me escoitaches ti a min unha mala palabra ou unha blasfemia? O demo me leve se non estás algo trastornado. Ben, iso amañádelo na casa. Vos, o día do bautizo, vides un anaco antes e eu xa vos escoito a confesión. Pois logo, poña o ben cedo, a ver se para a hora do xantar xa temos rematado. A ti levarache media mañá, pero eu enseguida acabo que con don Bernardino non teño nada que tratar. Vostede mire que a penitencia non sexa moi longa. Ai, iso dependerá dos descarriados que estedes. E polo que vexo estades.
Estades abondo. E pensachedes que non me ides poñer os padriños, ou que? Pois, miña nai será a madriña, pero o padriño, a verdade, é que non sei quen pode ser. Pois eu pais non teño, deulles perdoase, que senón eran eles. Pero pode ser meu irmán o máis vello, Secundino. Secundino? Tes un irmán que se chama Secundino. Bueno, case que é a primeira nova que teño dele. E a saber onde queda a igrexa. A ser un bo exemplo para o rapaz. Vostede diga o que queira, pero foi vostede quen lle botou a auga bendita. E coa igrexa cumpre, que aínda que non vai moito a misa, os responsos págaos. E o trigo pola doutrina lévallo. Ai, vaya se o coñece, E cantas mozas tivo xa? A ver, cantas mozas tivo? E non tivo algunha por aí que a deixou en estado e logo se desentendeu, que ainda que non fose da aldea se que era da parroquia. Que eu tamén escoito as cousas, Eu que sei, igual sabe o mellor vostede que as confesa a todas. Quere selo vostede? Eu? Pero como vou ser eu o padriño, Carmela? Eu son un ministro de Deus que administra o sacramento. Vou ser eu o padriño? Vai me chamar a min padriño e non don Bernardino? Mira ben o que dis. Na aldea hai moitos rapaces. Eu non diría que algún non llo chama. Pero iso é porque me queren ben, eu os quero ben a eles, e veñen a misa, e axúdanme na doutrina, e tamén lles dou algún aguinaldo de vez en cando, pero non é porque eu sexa padriño deles. Ai, eu non digo nada, só falo o que escoito, pero vamos ao importante. Cando podería poñer o bautizo do noso rapaz? Bueno, pois pasado mañá ás 10. Ese de puntuais, que antes quero escoitarvos en confesión. E traede tamén unha copiña e un queixo duro para despois. E dalle co da confesión. Ao rapaz non lle vai nin lle ven que nós confesemos. Miña sogra, que fai vostede aí? Deixa o neno só. No, non o deixei só, deixei nun cestiño dormindo na cociña, xunto a Ferruco, que Ferruco está facendo uns paus cos ocos, e xa mira por ele. Pero miña nai, logo por que veu hasta aquí? Eu vin hasta aquí porque o neno quer mamar, e vos marchastes a tardas moito en vir para casa. Bueno, pois entón idealo é amamentade o neno e pasado mañá se de puntuais. Perina, non dixáchedes que non me lle queredes poñer ao rapaz? Bueno, pois o que diga a miña sogra ese día, que ela é moi relixiosa, de santos entende. E con vostede dase ben. Miña nai, a verdade é que de santos tampouco sabe moito. Non. Pero acordeime que de todas formas poderíase chamar como o pai. Que xusto, é bo de dicir. Como o pai, non quero máis xustos na casa. Miña sogra, vostede cal lle poñería? Eu poñeríalle Bernardino, como o cura da parroquia. Inda ser o cura, pai e padriño. Cale vostede, que xa me chega con aturar a muller e o crego, e ata diría que algo a miña nai. Pois eu nesto teño que dicir que ese é un nome como a Deus manda. Bernardino. Sonoro e indicativo do que un é. Bueno, ese día xa teremos o nome, agora imos para casa. Imos onde o neno. Bueno, despois falamos na casa, pero espera que o neno está ben, eu teño que falar con vostede. Bueno, pois fala. A ver, don Bernardino, canto non hai cobrar polo bautizo, porque eu quero pagar eu. O que a todos, Elsa. O que a todos. Eu sou sola. Pero é o que a todos, é a vontade. A vontade de querer evangelizar a un neno na doutrina da Santa Iglesia Católica. Arredemo, don Iso sí. Bernardino. A vontade que non se esqueza. Sí. Arredemo, don Bernardino. Moito pide vostede. Lembrarse da copiña, do queixo duro, da vontade, vai ser complicado. Non se preocupe, non lle faga caso a Carmela. Xa nos acordaremos de todo iso, e de ser puntuais. Eso non é nada importante. O importante é que Carmela se acorde do levar o neno, que é un pouco esquecida. Miña sogra, eu iso de vostede non o esperaba. Veña, vamos para casa. Veña. Vamos, perdona. Vamos.